E aquí están as salas onde se reúnen as comisións parlamentarias. O hemiciclo non podemos ir. Non, agora non. Hai pleno. Pero somos nós só. Podías facer unha excepción, Danielito? Oi, Leria, xa empezamos pedindo. Vale, era unha idea. Josito facíalle moita ilusión. Bueno, pois vides outro día. O Parlamento está sempre aberto a todos os cidadáns. Saben, o Louredo funden os alcaldes. Fundir-me a fundir a ti. Hola, señor subsecretario. Hola. Home, Delmiro, que sorpresa verte por aquí. Hola, que tal? Pois, xa ves, por aquí collendo ideas. Que tal che vai por Louredo? Por Louredo. Ben, moi ben. Como sempre, mirando polas necesidades do pobo soberano. Xa se te veía futuro alá polos comenzos, cando corríamos os dous diante dos grises. Dos grises. Ah, sí, home, sí, que eu lembro, sí. Pero non sempre por diante, Pois nada, home, chama algunha vez a ver si quedamos para tomar unha copa. Un día destes. Veña. Pero, alcalde, como non me dixeches que coñecía o seu secretario? Pois porque non me lembraba dele. Pero non coincidiste no colexio, na mili, no partido... Ai, sería no partido. A cona sigo sen lembralo. Veña. Sí, va.